A partir deste sábado, o Concello do Grove pasará a ser o único de toda Galicia no nivel máximo de restricións. A situación mellora de xeito xeralizado en todo o territorio. A situación epidemiológica en Galicia está mejorando, está disminuyendo la incidencia acumulada. No es la situación óptima, pero sí que es cierto que tenemos una disminución en diferentes indicadores. Muros, Meaño e Sanxenxo pasarán do nivel máximo o alto, onde continúan Ribeira, Cambados, Meis, Vilagarcía, Portas Poio e Pontevedra, entre outros. Tanto nestes concellos como no Grove, o ocio nocturno manterase pechado e os locais de hostalería terán que pedir certificado de vacinación, proba PCR negativa ou acreditación de ter pasado a COVID-19 os clientes que queiran utilizar o interior dos locais. No nivel medio estarán a Pobra, Boiro, Valga e Rianxo na área sanitaria de Santiago e a Illa, Cuntis, Barro, Vilanova e Catoira na de Pontevedra e o Salnés. Que quedanos aínda semanas de esforzo, non temos rematada a vacinación de toda a población. Especialmente importante creemos que esta vindeira fin de semana, con todas as festas populares que vai haber en Galicia, días inhalados en todas as vilas e concellos, donde novamente hai que insistir na conveniencia de manter esas medidas básicas. Hemos constatado no estudio de gromos que facemos, e hoxe mesmo fixemos no comité clínico, que unha porcentaxe moi alta, probablemente a maior proporción de gromos, sucede nestas festas privadas que están prohibidas. O conselleiro fixo tamén un chamamento á cidadanía para que manteña as medidas de prevención dos contaxios, máis aínda nunha fin de semana como a que ven, na que coinciden festas patronais en diferentes puntos de Galicia. Estes dos datos de incidencia acumulada 7 a 14 están a producir, afortunadamente, pois o cambio de medidas, non? Tiñamos varios concellos en nivel máximo, hoxe quedanos solamente un. Tiñamos a 7 cidades en nivel alto, ou se quedan 5. Confiamos en que eso siga baixando e esa relaxación se pode ir producindo pois máis pronto que tarde.